O que vamos a celebrar nesta nova etapa e non é casualidade que este primeiro congreso que celebramos, están 5 anunciados e se van a anunciar máis neste proceso de renovación, neste proceso de reordenación do traballo, non podía ser noutro sitio que no Barco, porque estou seguro que no Barco vaise facer algo importante. Estou completamente seguro que se vai a facer. Así que moitísimas gracias, parabéns Inma, parabéns por a túa elección como nova presidenta do Comité Local que acompañades. Eu calificaríos a todos de valientes, porque é difícil nestes momentos dedicarse ou poñer cara, non dedicarse porque nun cargo orgánico non ten retribución. E, por lo tanto, evidentemente, o tempo que vai a emplear vai a ser un tempo a favor dos veciños, que sempre son os que teñen a nosa dedicación, e un tempo, por suposto, a favor do partido, a favor da militancia. Por tanto, moitísimas gracias porque aceptades un cargo que, por decirlo de unha maneira, só dá dolores de cabeza, só dá traballo e non dá retribución, o cual significa moito de vos como persoas. Vexo ilusión, vexo nervios, evidentemente, isto pasa as 25 primeiras veces que un dá un meeting, despois xa, efectivamente, isto xa vai pasando, non? Pero vexo moita ilusión, unha ilusión contenida, vexo moitas gañas neste equipo e vexo, sobre todo, unha cousa importante. Vexo a familia do Partido Popular unida en torno a nosa candidata. Esta é a forza do Partido Popular. Isto é un pequeno paso, un paso moi importante que damos hoxe. Aquí non estamos nombrando un candidato, nin estamos eligindo unha lista, que iso virá máis para adiante. Pero estamos dando un paso moi importante, estamos dando un paso de normalización democrática do funcionamento dunha xunta local. Iso é fundamental. Aquí o que sale dos vosos votos. Os que vimos do Orense, os compañeros que veñen da comarca, vimos a estar con vos, vimos a rouparvos, vimos a darvos forza, a darvos esa forza que necesitades, evidentemente, para traballar a favor do Barco de Valdeorras, para traballar a favor do Barco, non tan siquiera para traballar a favor do Partido Popular. Estamos fundamentalmente centrados no progreso e na mellora das condicións dos veciños do Barco, e para eso o Partido Popular é unha ferramenta moi importante, e vamos a utilizar.